Con la COVID estamos separados por cursos nas recreos. Ainda así, temos moito espazo e imos rotando polo que pasamos por todas as zonas. Ademais, temos moita liberdade e nos sentimos cómodos, xa que estamos acompañados dos do noso curso. Oi, veches a merenda e tes moita fame? Non te preocupes, porque, aínda que este ano é todo moi diferente, podemos disfrutar da cafetería do noso instituto. É moi grande e ten mesas para poder estar e merendar cos teus amigos. Ademais, hai moita variedade de comida caseira. O noso centro é moi inclusivo, xa que nos gusta darlle importancia todos os días, non só en días sinalados como son, por exemplo, o 8M. Tamén contamos con materias como son, por exemplo, igualdade e sociedade inclusiva. O alumnado preocupado por estes temas tamén pode reunirse unha vez a semana no recreo. Para participar nestas reuniones non hace falta pertencer ao colectivo LGTBI. Na revista participa alumnado de todo o centro. É similar a unha actividade extraescolar, é unha forma moi entretida de aprender informática, redacción e aprender a expresarse. Algo moi importante tamén é a educación en valores que se dá no centro. Dendo principio, conciencia nos ensinannos acerca de asuntos como pode ser a importancia do cuidado do medio ambiente e a igualdade e o respeto entre as persoas. Todas e todas, aínda que ás veces non o vexamos, somos creativos. Aquí axúdanos a sacar esa creatividade para usala no noso favor. Calquera oportunidade é boa para facelo, dende concursos ata decorar o centro en ocasións especiais. Eso é o que fai diferente ao noso instituto, xa que non se conforman coa ensinanza básica e o que queren é potenciar as nosas cualidades, capacidades e talentos. Aínda que convertidas en aulas neste curso por mor da COVID, no noso instituto temos aulas específicas de música, plástica e dúas de tecnoloxía. Laboratorios de ciencias, física e química e unha acolledora biblioteca na que teñen moi en conta as nosas peticións. Existe un prexuízo moi difundido sobre o noso centro. Este consiste en dicir que impartes un nivel demasiado alto de bacharelato. A realidade é que buscan obter a maior nota en selectividade posible, sendo o noso instituto o segundo coa maior nota en selectividade de Vigo entre os institutos públicos. Ademais, o noso centro ten unha variedade moi grande de vexetación, árbores, flores, arbustos e demais plantas. Así, ao sair fora, podemos gozar coa natureza e de moitos recunchos nos que estar. Un destes recunchos é este de aquí, que no outono é moi bonito porque as follas das árbores caen ao chan. Todo isto xuntado co feito de que temos unhas paisaxes moi fermosas que nos amosan uns amenceres e luscofuscos moi bonitos, fan do instituto unha auténtica ledicia no monte.